A agricultura de precisión, respecta o medio, axusta o uso de fertilizantes, fitosanitarios e auga ás necesidades de cada cultivo. O coñecemento en tempo real do estado das plantacións aforra custos e mellora a cantidade e a calidade da produción. Para xóvenes agricultores é vital, no mundo no que estamos hoxe en día, onde cada vez hai que ser máis competitivo, hai que estar continuamente innovando para non quedarse atrás, para que os mercados, ao fin e ao cabo, aquilo que están demandando, ya hemos producido en cantidade e solubilidade, sobre todo, suficiente, é necesario estar continuamente, dende a parte da producción, innovando e mellorando. E proxectos como este axudan ao agricultor a ser cada vez máis competitivo, a gastar o menos posible en insumos e a ser máis profesional. Xóvenes agricultores Asaja, o Instituto Tecnolóxico de Galicia e máis a empresa Wireless Galicia están a desenvolver un proxecto de baixo custo de telemedidas en fíos chamado SWAP. O proxecto SWAP consiste nun sistema de telemedida de baixo custo con nodos de comunicación en fíos que permiten conectar diverso tipo de sensores, tanto do terreo, dos parámetros ambientais ou parámetros das plantas que permiten medir temperatura, humidade ou radiación solar para facilitar o traballo dos xestores dos cultivos. Esta información é visible mediante unha plataforma web ou podense xerar alertas mediante envío de SMS ou correo electrónico. Este proxecto de agricultura de precisión atópase en fase de desenvolvemento en tres escenarios piloto: a Adega Guimaro, na Ribeira Sacra, a cooperativa Condes de Albarei e os invernadoiros do Orsal, no Salnés. Bueno, con este proxecto o agricultor vai a forrar en costes de producción, vai a poder visitar menos, vai a ter que estar menos pendente da súa explotación, dado que xa a tecnoloxía está facendo traballo por él, vai a forrar en visitas de técnicos á explotación, vai a forrar en tratamento fitosanitario, do control de plagas, etc. Por tanto, vai a ser unha ferramenta moi útil que esperamos que pronto teña señalización no campo galego e se poida aproveitar por todos os agricultores de Galicia. O primeiro que hai que facer para realizar unha implantación é analizar o terreo, decidir cales son os puntos que queremos controlar e que parámetros queremos medir en cada un destes. Unha vez que temos isto decidido, comezamos coa instalación. En cada un dos puntos colocamos os sensores seleccionados e un módulo de comunicación sen fíos que non necesita alimentación eléctrica, puesto que ten unha batería e unha placa solar. Ademais, temos outro nodo central que é o encargado de recoller a información de cada un dos nodos anteriores. Con isto instalado, a información en tempo real xa é accesible dende a plataforma web. Thank you.